Os contagios mantéñense a baixa na comarca onde muros a pobra por todos son eutes resistren un aumento dos mesmos. Galicia suma 4.800 novos positivos e os casos activos caen ata os 67.330. A sexta onda deixa un descenso do volume de contagios unha xornada máis. Na comarca do Barbanza, cinco concellos registran unha baixada dos casos e os que suman novos positivos o fan a un ritmo máis baixo do que se viña dando. Ribeira contabiliza 914 contaxos a dúas semanas, 12 menos que onte e 408 a sete días, unha caída de tres. Boiro ten 672 positivos a 14 días, 22 menos que no día anterior e 286 a unha semana, un descenso de 12. En Noia, tamén caen os casos. Oxe, hai 521 a dúas semanas, 34 menos que onte, e 239 a sete días, unha caída de sete casos. Rianxo tamén conta cunha baixada nos contaxos. A 14 días, ten 328 positivos, 6 menos que onte, e 144 a unha semana, 9 menos. Lousame baixa a cifra a 218 casos a dúas semanas, nove menos que onte, e conta con 43 a 7 días, un descenso de 7. No resto de municipios da contorna, os contagios seguen a dar. A pobra suma seis positivos a dúas semanas e ten 296, mentres que a sete días conta con 130, daza sete menos. Muro registra 268 casos a 14 días, 4 menos que onte, Sen embargo, a unha semana a cifra ascende en 5 a 1442. Por todo son contabiliza un contaxo menos a dúas semanas e ten 242, mentres que a 7 días aumentan en 3 e soben ata os 11. En Outes hai 152 positivos a 14 días, 5 máis que onte e 76 a unha semana, 5 máis. Oxe, o Consello de Sanidade, Julio García Comesaña, anunciou que se sumarán a Atención Primaria novos profesionais para reforzar a actividade. Por outro lado, na Lei de Medidas eh, se regulou a aplicación das funcións dos técnicos de saúde. Figura que xa existía, existe nos centros de saúde, en este caso son médicos dados en Medicina, o pasado día lunes 10 eh, se publicaba no DOGA a resolución pola que se abrían as listaxes de contratación e onte mesmo rematado o período previsto, con un resultado de máis de 150 solicitudes eh, de profesionais inscritos nestas listas. A súa incorporación está previsto que se inicia a comenzos do mes de febreiro, unha vez realicen a formación precisa. Realizarán labores de apoio, axudando ademais na xestión da sobredemanda e a especialmente pola COVID, para que os médicos de familia podan seguir centrados na atención na demanda ordinaria e no seguimento dos pacientes crónicos. Asinaráselles tarefas como a tramitación de baixas ou a elaboración de informes, a renovación de receitas para pacientes crónicos ou o seguimento dos pacientes COVID, entre outras. Galicia suma nas últimas horas 4.844 novos contagios e hai un total de 67.350. O conselleiro destacou que a pesar do elevado número de positivos, Galicia continúa con menos presión hospitalaria de España. Hoxe hai ingresadas nos hospitais galegos 638 persoas por COVID, nove máis que onte. En planta permanecen 588, seis máis que no día anterior, e 50 pacientes atopanse en cuidados intensivos, tres máis.